Que estaban ustedes intentando comunicar ningún sitio con ningunha parte na illa de San Bartolomeu. Efectivamente, a illa de San Bartolomeu é un sitio moi querido por todos, donde seguramente hai moito que facer. Dende o noso partido temos promovido, sobre todo, cantidad de actuacións, de pequenas actuacións de acondicionamento e de asentamento da zona. A nivel galego, pois, creemos que fomos copartícipes da importante mellora que tuvo, non hai nin parte de diante nin parte de atrás, é cara norte, cara sur, cara este, cara oeste. En todo caso, os accesos ao Porto de Meira sí que foron mellorados dunha forma importante, non? E ambicionamos, eu creo que legítimamente, que algún día se poida decentar o tramo de costa que falta en Meira, entre o que é a illa de San Bartolomeu e o que é a ponte, non? Conseguimos que foran aparecendo no Orzamento do Estado partidas para redactar o proxecto e botar a andar o largo proceso que seguramente algún día esperamos que acabe co adecentamento desa zona onde xa hai terreos, non? Pero en calquer caso non entendemos a razón pola que se trata de tapar a única zona virxe da illa de San Bartolomeu. Discrepo coa señora concelleira porque a continuidade do paseo marítimo xa está feita a través do adro de San Bartolomeu. Cando un chega alí ao Club de Remo ou ao bar de Lupe, sube ao adro de San Bartolomeu e acaba o paseo de Meira, non? Non descarto que algún día, si sobran os cartos e se adecenta a zona do Estripeiro, se lle busca encaixe legal ao Club de Remo e as construccións que o rodean, e se aclara as competencias que ten cada administración en esa zona, o mellor se poida facer algo para mellorar seguramente os accesos ao pequeno aregal que quede alí ou adecentar o entorno. Me parece unha excentricidade ahora mismo facer unha pasarela que comunique, como digo, aquela zona do Estripeiro con aquela zona do Club de Remo. Nós, desde logo, vamos a opoñernos a que neste momento se gaste ningún duro en esa zona. Señor Millán. Sí. Este é un proxecto sorpresa que apareceu o pasado martes enriba da mesa. Enteirámonos todos pola prensa pola mañá e pola tarde enteirámonos na comisión informativa. Antes non se dera ningunha información aos grupos políticos, nin sequera sobre a redacción de proxecto, nin sobre solicitude de subvención, nin sobre intencións de actuación de ningún tipo. E levamos asistindo desde hai 4, 5, 6 meses, xa non recordo, a mesma ladaíña por parte da concelleira delegada de Urbanismo e Medio Ambiente na Comisión Informativa de Urbanismo de que non hai nada que informar. Naturalmente, se non hai nada que informar, cabe pensar que non hai nada tampouco que coñecer, nin tampouco hai nada de que opinar. O curioso é que, sin ter nada de que informarnos, sin ter nada que nós debamos coñecer, ni nada sobre o que teñamos que opinar, agora nos veñen ao pleno a dicirnos, por favor, a ver se apoiamos isto que non existe, nin importa, nin interesa, nin nos interesa a nós, desde o punto de vista da concelleira de Urbanismo. Como lles digo, foi coñecido polos grupos da oposición o pasado martes, a través da prensa e dunha información moi sucinta na comisión informativa, e aínda hoxe en día, hoxe á mañá, quen queira ver o expediente e ver de que estamos falando, non é capaz de facelo. Xa á mañá, despois de 3 días, despois de convocarse o pleno, despois de traerse á comisión informativa xa, piden o expediente do pleno e únicamente nese punto aparece un tomo dun proxecto. E nada máis, nin a solicitude de subvención, nin as bases da subvención, nin a documentación informativa sobre a solicitude ou proxecto, nada de nada de nada, únicamente o proxecto. Non está nin siquera o dictame. Da comisión, que despois de dar voltas, encontralo noutro sitio e podes levalo a esa carpeta. E vendo o dictame da comisión, pois seguramente a concelleira e o alcalde que presidía recordará que solicitei nesa comisión que se engadisen tres documentos ao expediente. O primeiro que solicitei é un informe da intervención sobre a existencia ou non de crédito orzamentario para executar as obras ou para o Concello poñer a súa parte nesas obras, a que sexa. Non está. Segundo, o informe sobre o reparto en anualidades, se se correspondía coa Lei de Facendas Locais ou non se correspondía. Tampouco está. En terceiro lugar, o informe de costas do Estado en que nos diga que esa obra pode executarse. Ou, no caso contrario, un informe dos técnicos municipais que nos diga que esa obra non necesita que informe costas, cousa que eu dubido, máis ben creo que debe informar. Tampouco está nada diso. Por lo tanto, eu quito a conclusión que, dado que non temos dereito a opinar, non temos dereito a coñecer, non temos dereito a informar, e non temos dereito ni siquera a que nos aclaren as dudas que poidamos ter por parte dos técnicos municipais, ao noso concurso e a nosa participación para a solicitud desta subvención non debe ser necesario. Tampouco falta facemos que caso non se nos fai ningún, nin no que pedimos, nin no que podemos opinar. Dito isto, se o procedimento tivese sido de outra maneira, probablemente hai dúcias de puntos en Moaña onde poder facer actuacións na costa ou en relación co mar de máis importancia, de máis urxencia e de máis efectos que este. Isto coincido co portavoz do PSOE, porque se nos está pedindo, aínda que sea baratiño, é facer unha pasarela de madeira para unir un punto con outro punto, dun sitio a outro, que é salir de ningures para ir a ningunha parte. É poñer únicamente unhas tablas enriba do penedo. Coa sorte de que alí o mar non é moi bravo, pero se o mar é moi bravo, estará aí un ano a pasarela, porque acabará levando o mar. Nin facilita o paso, porque non sendo para o bar que hai alí enfrente, por alí, a xente que pasa sabe a onde pasa, sabe o camiño que hai e vai ao que vai, a dar un paseo polo medio dos penedos. Non soluciona ningún problema de mobilidade. É únicamente unha actuación meramente caprichosa. Temos a posibilidade de que hai por aquí, vamos tirar aí os cartos. En calquera caso, cadra perfectamente, iso sí me parece máis importante, cadra perfectamente co que é ese ambicioso proxecto que levou o Partido Popular no seu programa electoral, que é conseguir que se poida ir desde Cangas a Vilaboa polo lado do mar e andando. Creo que é esa a proposta, non? Da senda peatonal desde a praia dos Alemáns ata a Ponte de Rande polo lado do mar e andando. Miren, pouco a pouco poden conseguilo, non lle digo. Con estes 75 metros que van facer aí do carril bici en riba do acantilado de Tirán, alí na Masandía, con estes 30 metros que polo visto queren facer agora aí na parte de atrás, que lle chama a concelleira, da illa de San Bartolomeu, 105 metros, un ano 105 metros, arredor de 21 quilómetros de costa, que veñen sendo 21.000 metros cuadrados, 21.000 metros lineais. Pois entre 100, eu creo que 210 metros, 210 anos, en 210 anos poden ustedes conseguilo. Poden ustedes conseguilo. Alcalde, por favor, dígalle aos da súa bancada que por favor respeten. Respeto tiñas que ter ti. Pero levántese, home, diga, quen é o que dixo iso do respeto? Que nos conocemos todos. Quen foi? A ver, levante. Continúe, señor Millán, por favor. É que o señor, ese é o carteiro de Meira, non? Carteiro, mira como está, como che dixera, que non o sabía. Pero non vou dicir quen eres ti, aínda que a xente tamén o sabe. Cuidado. Dígalle a ese señor alcalde e señor secretario, apunte que o carteiro de Meira acaba de interrumpir o pleno da corporación. Acaba de interrumpir. Está claro que é señor Pastoriza, aquí non debía ser de Meira. Por favor, escoiten con respeto a quen está falando. Porque que lavamos hasta Cindelle. Pois que é que fale con respeto tamén, que debía ser. Por favor. E baixas todos os días pola miña porta pa baixo de ser que é o código da Por favor. Señor Millán, por favor, continúe. Estaba pedindo, por favor, que o secretario apunte na acta que o veciño de Meira, que se coñece como carteiro de Meira, o veciño de Latón, suficientemente conocido, non hai que poñerlle ni o nombre, interrumpiu o pleno para faltarlle o respeto a un dos membros da corporación con frases inxuriosas. E aínda por enriba se reafirmou. É que o portavoz do BNG interrumpe a súa intervención para recordarlle ao señor alcalde que debe manter o respeto e o silencio no pleno, o respeto aos concelleiros, e que ten vostede a potestade e a obriga de que se volve a interrumpilo ese señor, facer o posible, facer o que estea na súa man para que deixe de interrumpir. E iso vostede sabe ata onde vai. Quer dicir, porque ademais estamos escoitando, levamos escoitando a ese señor que non debería nin ter dereito a entrar na casa de todos os moañeses, non debería ter dereito a entrar, como sistemáticamente, Por favor. como sistemáticamente, Señor Millán, por favor. como sistemáticamente, Señor Millán. como sistemáticamente lle falta o respeto aos membros do BNG. Por favor. Por favor, garden respeto. Por favor. Ahora va a entrar Respeto tamén, Non se pode entrar todo. Que non fale de cachondeo. Señor Millán, continúe co que estaba. Vai respetar o meu turno de palabra, vai facer que se respete o meu turno de palabra. Eu estou pedindo, por favor, usted colabore tamén co esta presidencia para que podamos... Voulle dar unha intervención de confianza, a ver canto dura. Eu o que lle pido é que usted colabore tamén. Pois como dicía, a este paso, supoño que en 210 anos poderán vostedes facer ese fabuloso proxecto sin piscinas, naturalmente. Se fan os buracos das piscinas, probablemente lles poida levar 400 anos. En calquera caso, quero dicirlles, porque si iso me parece importante, aínda que haxa quen non o entende, que respetar o litoral non quere dicir urbanizar o litoral. Non é dereito de todo ser humano, nin siquera moañés, poder ir ao lado do mar durante 21 quilómetros. É mellorar a accesibilidade, é mellorar o respeto á natureza, pero é tamén manter as zonas nas condicións en que as encontramos e facer por melloralas. E, naturalmente, incrementar o que é o acceso, en moitos casos, é perxudicial. Non o digo especialmente por ese punto, digo en xeral. Parten vostedes dun concepto totalmente errado do que é o tratamento do litoral e parece que están empeñados en seguir adiante. Hai anos foi botándolle terra enriba, agora en parte sigue sendo botándolle terra enriba do mar e despois, onde non se lle pode botar terra porque xa está aterrado, botarlle cemento ou botarlle madeira. O caso é ir deixando a nosa pegada. E iso non facilita nin o respeto ao litoral, nin a mellora do litoral, nin o bo tratamento ambiental da costa e do litoral. Entón, por esas razóns, o BNG non vai a apoialo, non vai a apoiar esta solicitude. Parten dun concepto equivocado das actuacións no litoral, fixeron este procedimento sin información de ningún tipo a quen ten que apoialos neste pleno para que esa proposta saia adiante, están presentándonos unha proposta absolutamente innecesaria e inútil frente a tantas outras. que sí, efectivamente, poderían ter algunha utilidade ou traer algún beneficio. Vamos a ver, para empezar, no sé qué problema hay, qué problema tienen ustedes en mejorar el litoral. Todo lo que sea mejorar, bueno, no sé por qué estamos en contra. Porque coincide con un programa electoral y demás. No sé cuál es el problema. Son mejoras para los vecinos, ¿verdad? Pues es lo que realmente importa. Lo de gastar el dinero, estoy hablando GAC, subvenciones. Ayer mismamente tuve una reunión en el GAC, en Bayona, con tres personas de la Consellería, la directora general, la subdirectora y la jefa de servicio, donde se puntuó este proyecto. Este proyecto está puntuado como el segundo. Se le dio una puntuación por un baremo, respetando el medio ambiente, una serie de, que ellos lo valoran así, lo voy a decir además. Viabilidad técnica del proyecto según las características del promotor del proyecto, impacto sobre el territorio, innovación, igualdad de oportunidades y perspectiva de género, voluntariado, incidencia medioambiental, capacidad de la transferencia a otros territorios. En esto mira, podemos comentarlo ahora que me doy cuenta, Víctor, lo que decías de que si nos hacía una actuación y demás. Es una actuación blanda, podemos hacer lo mismo que si el día de mañana queremos hacer un gran proyecto, mucho más, ¿no? Un proyecto a lo grande, podemos sacar como sacamos, ¿no? de la Junquera, como sacaste las tablas en su momento para hacer el gran proyecto del paseo marítimo, ¿no? Y reciclar la madera, igualmente que esta pasarela es de madera, para hacer bancos. Bueno, pues, adecuación, capacidade de transparencia a outro territorio, adecuación coa estrategia establecida no Peixe, uso das novas tecnoloxías de información, colaboración en entidades de investigación e innovación e demás. Según esta baremación, este proyecto consiguió 63 puntos, quedó de segundo, el primero, CENMA. O sea, nos subvenciona un 86%, tiene un 86% de financiación. No gastamos nosotros el dinero, hay que ponerlo en su momento, pero lo subvenciona la Consellería. No sé qué le pasó a la mañana con el proyecto y la documentación, eso tendrá que contestar el secretario. Yo aquí tengo mi documentación, yo no sé cómo ellos guardan sus cosas, yo las tengo todas aquí. Tengo la solicitud de Costas, tuvimos una reunión con Costas, en el proyecto solamente nos piden la solicitud, no hace falta ya la autorización, sí hay que tenerla a la hora de justificar. Pero la palabra de Costas en su momento, cuando yo tuve la reunión, era que no iba a haber ningún tipo de problema para dar esa autorización. Es una actuación blanda, no es una urbanización, leas el proyecto. En el Real Decreto 1 del 2008, en el apartadito de proyectos públicos y privados, en el artículo 3 especifica que si son para estradas ou como era, urbanizaciones y demás, no cumplen con eso, o sea, no es una urbanización, es una actuación blanda, simplemente el poner una pasarela de madera que si a alguien le molesta el día de mañana, como estamos nosotros aquí, la puede sacar y reciclarla y hacer bancos, simplemente, y no hay ningún aterramiento, no se mete encima del mar nada de tierra, simplemente es un acondicionamiento de los accesos, un empedrado. No hay aterramientos ni demás, simplemente. Y lo que decía de las comisiones de urbanismo, de que no había informado nada. Ese día que dije en esa comisión que no había nada que informar, no fue ni la anterior ni la otra anterior. Y este proyecto está fechado en marzo, se hizo en marzo, estamos en abril. Y esa comisión fue anterior. Bien? Máis intervencións? A ver, señora Varela. Na illa de San Bartolomeu coinciden efectivamente moitos factores. O primeiro é que hai un club de remo, o que queren ustedes comunicar, que non existe en ningún sitio. É que na pasada legislatura iniciouse o procedimento para poder primeiro facer que exista e despois darlle legalidade ás actividades que alí leva a cabo o Club de Remo San Bartolomeu. Hai que solucionar antes de nada a situación do Club de Remo e do sitio no que se apoia, para empezar. Está tramitándose, me consta, entre Portos de Galicia e Costas do Estado, unha adscripción. Do terreno que agora ocupa o Club de Remo a Portos de Galicia, que sería, sin querer liar a nadie, seguramente o que lle dera despois viabilidade ao Club de Remo de Meira, como no seu día se lle dou ao Club de Remo de Tirán. Na zona do Estripeiro hai pouco máis que escombro depositado de mala maneira. Escombro depositado de mala maneira. E ustedes queren facer unha pasarela que salga do escombro depositado de mala maneira, que sobrevoe, porque iso sí é certo, sobrevoe o único cacho de pedra que non está tocado na illa de San Bartolomé e que comunique con un club de remo que non existe en ningún sitio. Por favor, entenda a nosa oposición. E ademais, reitérolle que hai outros sitios onde poder facer actuacións que realmente recuperen o litoral, facendo que sea accesible para a ciudadanía. Si ustedes queren gastar eses cartos como vexo na parroquia de Meira, que seguramente por algo será, apúntolle que hai unha zona entre a Ponte e o Cocho que ten unhos terribles problemas de accesibilidade. Aí pouco se pudo facer porque a economía era a que había. Esa é unha zona donde se pode facer unha actuación que sea agradecida polos veciños para que poidan acceder a tomar o sol, a dar un paseo, o que sea. Hai ademais outra actuación que pensei que iba a decir o señor Millán, que non se pudo acometer na pasada legislatura, que é o acceso a que esperamos algún día que sexa a terceira bandeira azul de Moaña, que é a praia da Borna. É un proxecto que estaba redactado e que se pode acometer e que tamén sería seguramente agradecido. Pero non ese na illa de San Bartolomeu. Non ese na illa de San que non ten ningún sentido. Por favor, enténdao. Non ten ningún sentido. Sí. Eu cada vez entendo menos que é o que estamos facendo aquí. Así que nos, a corporación, aínda non lle deu o visto bo ao proxecto, pero a directora xeral de non sei que xa o valorou e xa lle dixo que era o mellor do mundo. Eu non sei que pa que nos preguntan nada, sigo dicindo. Nin nos preguntan que queremos, nin nos deixan opinar sobre o que propoñen. Ao final xa está o proxecto no seu sitio pa que o aproben, pa que nos veñen a preguntar nada. Digo eu, pero se nos preguntan, non sei por que razón, porque como lle digo, e a pesar de que é culpa do secretario, o secretario xa lle dixen que ia levar usted todas as culpas. Sinto. Aínda que sea culpa do secretario, quero recordarlle que tamén a responsabilidade de convocar os plenos con todos os documentos nos seus expedientes é do alcalde, non do secretario, de convocalos con todos os documentos dentro dos expedientes é do alcalde. Se tuveramos toda a documentación, ao mellor poderíamos saber esas cousas. Non o sabemos. En realidad non sabemos nada. Sabemos, como di usted, que efectivamente trátase de poñer unha pasarela por enriba das pedras. Nós pedímoslle desde o BNG, Víctor, non quixemos poñer exemplos, pero hai moitos máis, incluso os cartos que vostedes queren gastar aí, se os gastan 70 metros máis pa diante na zona do Estripeiro e acondicionan un pouco mellor aquelo, pois estaría bastante mellor. Xa por non falar de proxectos máis ambiciosos como podería ser este na Borna ou como podería ser o acondicionamento do acceso á Praia do Cocho ou a mellora dos servicios a calquera das praias de Meira, que teñen moitas necesidades. Quer dicir, habería dúcias de actuacións pequenas que mellorarían realmente a utilización dos nosos areeiros. Non se fai todo nun día e cada un ten que aportar o seu cando lle toca. Quen antes estivo fixo o que puido, e agora debía tocarlles a vostedes. Ora ben, seguimos dicíndolle, esta é unha actuación completamente inútil, que non serve para nada. Incluso desde o punto de vista da oposición, contentos, queda alí detrás e non a vai mirar ninguén. E os que a miren dirán, pero para que meteron aquí estas tablas de madeira? Para que meteron aquí? Para mirar as gavotas, únicamente. Porque vai levar un observatorio de aves. As aves só se van poder observar desde aquel punto, por lo visto. Entón, a cuestión é esa. Queren facer cousas útiles. Queren facer cousas útiles. O que deben é insistir diante de Fomento, diante de Medio Ambiente, diante da Dirección Xeral de Costas, de que hai que continuar co proxecto de rexeneración do litoral de Meira. Despois de moitísimos traballos, conseguiuse o investimento De a pé 2,5 millóns de euros aí. Xa non pidamos tanto, pero de 2,5 millóns de euros a nada, pois hai moito que andar, hai moito polo medio. Estou esperando que o señor alcalde pida unha reunión en Madrid para ver que pasa con ese proxecto. Estou esperando esa emenda que vai presentar, polo visto, o Partido Popular para contemplar nos presupostos do ano 2012 que se realice o proxecto de rexeneración, a segunda fase do proxecto de rexeneración do litoral de Meira. Estou esperando que chegue a un compromiso coa actual xefa provincial de Costas para darlle para diante ese proxecto, ou co director xeral de Costas, e non que teña que pedirlle ao alcalde de Moaña, á xefa provincial de Costas, permiso para rozar un valo, como lle pediu a semana pasada, leron todos ustedes no periódico. Vamos pedir unha autorización para rozar o valo da Masandía. Ai, por favor. Esas son as actuacións. Home, baratas son, é verdad. Ustedes non van cargarse o Estado, nin o do benestar, nin o do malestar. Pero iso non é a xestión para Moaña. Obras baratiñas, obras que non sirven para nada e os grandes proxectos que quedan pendentes e ninguén sabe deles. Entón, polo tanto, volvo a reafirmarme. Remato xa. Perdoe, urbanización non é poñer bordillos e beirarrúas. Urbanización non é poñer bordillos e beirarrúas e botar asfalto. Que parece ser que vostede entende a urbanización por iso e me di, esa obra non é unha obra de urbanización. Sí, señor, urbanización é poñer onde non é necesario o que ninguén pide, solo porque, polo visto, así van poder pisar mellor as persoas. E, perdoe, no litoral o que hai en calquera caso é preservar os lugares que non están urbanizados, mellorar a accesibilidade a aqueles puntos de interés e concentrar eses puntos de interés, non dispersalos. E volvo a repetirlle, non mellorará para nada o litoral de Moaña, a costa de Moaña, con conseguir que a xente vaia desde o límite de Cangas ata o límite de Vilaboa pola costa. Primeiro, é unha barbaridade. En segundo lugar, é irrealizable. E en terceiro lugar, ilo facendo a cachiños de 25 metros é ridículo. É ridículo. Foi únicamente o que quixen dicir. Intervención. Vamos a ver, si se hace cachitos es porque la situación actual del Concello es la que es y no se puede hacer mucho más. Simplemente, y el dinero es el que hay y tenemos que agarrarnos a las pocas subvenciones que hay y demás. Si usted tiene, y además, como le dije al señor Valentín en su momento, quiere hacer una donación al Concello de dinero económicamente, o sea, sin problema, bienvenido sea para mejorar las infraestructuras de Moaña. Los vecinos se lo agradecerán para hacer una gran obra, pero nosotros es lo que hay. Pequeñas actuaciones, pero con muchas actuaciones, aunque sean pequeñas, se puede conseguir mucho. Y no con una gran obra y ficticia, a lo mejor. En cuanto una cosa que se me quedó atrás, Víctor, sabes perfectamente que esta zona también, el saneamiento está mal. Que casi que le llega la mierda, perdonando la frase, a un vecino. Vale, con este proyecto también se va a mejorar el saneamiento. O sea, va dentro de este proyecto. Hay también una partida y dinero dedicado a mejorar ese saneamiento. Bien. Difícil solución tedes, pero bueno, xa non vamos a entrar no saneamento porque é un tema que me. Hay un dinero invertido para eso. Lo que no se hizo en su momento. Nada, decir eso, que si para ustedes no son actuaciones buenas, por supuesto que hay mil y un sitios en el que actuar. Y mil y un sitios que vecinos preferirán, pues, prefiero mejor Tirán, prefiero mejor Domaio, prefiero mejor Meira y demás. Salió este lugar, salió, punto. En cuanto tengamos en el futuro más subvenciones, más dinero, se irán haciendo actuaciones en diferentes puntos de Moaña. Y lo de urbanización, sigo y repito, señor Millán, que se lea el proyecto. Si no quiere leerse la ley, léase la conclusión del técnico, en el que dice que no es un proyecto de urbanización. Vale, no voy a discutir con usted si es un proyecto de urbanización. La conclusión nada más. Ese non condenei, non, deixe. Bueno, pasamos á votación. Non te queda bonito. Yo, con todos los respetos, yo presido una asociación que está sita en San Bartolomé 15 bajo y vivo en San Bartolomé 17 bajo. Yo soy el único vecino, que entra por esa parte de la isla. Esa parte de la isla que nos estamos olvidando por todos de unas realidades enormes y que son tres. Hay unos delitos de salud pública enormes, muy grandes, porque ese aliviadero que está ahí, se está aliviando por ahí, eso se inunda, ese camino no existe, ese camino 4 veces al año como mínimo 4 veces aquí, y sin mal tiempo, se queda por debajo del agua. Ahí no hay un camino, ahí lo que se va a hacer, hay que hacerlo con muchísimo cuidado y ya. Yo apoyo todo lo que se haga y siempre que sea para mejorar, pero no a cualquier precio, porque a cualquier precio ahora mismo tenemos unas farolas que se están quedando por debajo del nivel del agua y cuando alguien, por mala suerte, se va a quedar electrocutado ahí. Y eso son realidades que tenemos que ver ahora mismo en San Bartolomé, que no estamos viendo, que estamos discutiendo y aprovechando esto para molestarnos unos con otros, sin realmente ver cuál es la realidad. La realidad es que San Bartolomé, si se destierra lo que ilegalmente está ahí aterrado, iba a quedar mucho más encantador, mucho más bonito, y tendremos tiempo después para ver y pensar bien lo que tenemos que hacer. Pero lo que está ahora mismo no es, ni existe camino, ni es legal, ni está ayudando a nadie, ni a ningún vecino. Y el camino que se vaya a hacer por ahí, yo dudo mucho que Costas permita, y si permite, que no se haga a cualquier precio, que no se haga porque me lo estoy imaginando. Y voladizos no van a permitir, historias no van a permitir, cuando es muchísimo más barato meter 4 máquinas, quitar y volver a estar ahí como estaba. Muchas gracias. Pasamos. Alcalde, un momentito. Yago, te ofrezco la posibilidad de venir a ver el proyecto mañana si quieres mismamente y lo ves exactamente, y la actuación blanda que es que no va a haber nada más. Yo tomo lo malo que es algo muy sencillo. Yo tomo lo malo que es porque yo soy el único vecino. Ya lo sé. Yo estuve con el primer inspector de costas que estuvo allí la semana pasada. A mí me enseñó una foto y me dijo, esto, que se vayan olvidando. Esto o lo pastelean en Madrid, así me lo dijo, ¿eh? O lo pastelean en Madrid o lo que sea, pero esto no se permite. Y el paseo que va a haber va a ser un paseo como hay acea, de aquí para adentro. Es decir, 3 metros de paseo, que es lo máximo que se va a permitir. Y le dije, hombre, pero 3 metros de paseo, hombre, eso no da ni para andar, ¿eh? Hay que andar así de lado, si hay mucha gente. Dijo, la gente no viene a correr los paseos, ¿eh? 3 metros llega. Entonces, después de escuchar cosas de este tipo y de ver cómo se están utilizando cosas que es mucho más serio, los problemas de salubridad, que tenemos un parque en San Bartolomé que está al lado de una estación de bombeo, que está echando gases de seguido y tenemos a nuestros niños apestados. Y estamos pensando en cosas que pues pueden tener más tiempo y son de mucho más coste, pero la realidad es que hay cosas mucho más prioritarias en San Bartolomé. Y sobre todo de salubridad, y que lo sepan todos los vecinos. Hay una salubridad muy mala y está virtiendo ese depósito, ya lo he avisado aquí en este concello, no a este grupo político, porque no vengo ni con uno ni con otro. Pero en este concello yo lo avisé. Aquí hay unos problemas de salubridad muy grandes, están virtiéndose. Tenemos un campo de marisqueo que lo tengo delante de mi casa y estoy viendo cómo se están moviendo los croques año tras año. Señores, los problemas son otros, que no es el de montar un paseo o montar un paseo. Bueno, vamos a pasar entonces á votación do punto. Votos a favor? Moito a favor. Votos en contra? Non.